esta segunda tanda. Los componentes ou remeiros da cabana de Ferrol están especialmente motivados, porque un dos seus remeiros, preto Eloi, ten a novia de cumpleanos, Andrea, e tamén quere felicitala de algún xeito conseguindo unha victoria parcial. Aí temos as embarcacións preparándose para a saída. Os suíces axustando a saída. A primeira embarcación que ven é a do Real Club Náutico de Vigo. A continuación está Coruxo, a Cabana, Vila de Cangas e Muros. Levanta esa bandeira. Esa é a saída a esta segunda tanda da 13ª bandeira Concello de Vigo. Última proba da Liga Noroeste de Traíñas. Vamos a ver as embarcacións. Aí temos a Muros, por Plácido Daniel Canosa, Vila de Cangas con Isidro Freire ao fronte. La que recordemos por los caminos un Mariduros con Plácido Daniel Canosa como patrón. Xa cumplindo os primeiros tramos do percorrido. Son 3 millas náuticos. A Cabana de Ferrol con Adrián del Río. En especial esta regata para o Real Club Náutico de Vigo, que leva unha notable actividade náutica deste ano. Coruxo con Raúl Soutelo. E o esforzo dos remeiros das tripulacións para cumplir o primeiro treito. E o Real Club Náutico de Vigo con Telesforo Currás. Por lo tanto, as 5 tripulacións facendo o primeiro dos 4 largos de que consta esta tanda. 3 millas náuticas, 1.556 metros, 3 ciabogas. Campo de regatas que presenta un estado da mar realmente excepcional, perfecto para facer unha competición destas características. Como lle decía, baixo a organización do Real Club Náutico de Vigo, unha entidade que este ano ten un destacado protagonismo por moitos factores dentro do mundo da náutica, unha notable actividade. A tercera para Felipe 154, a cuarta para Ares 142. Aí van as embarcacións en busca da primeira ciaboga. Iso permitirá-nos conocer as primeiras referencias importantes para saber como empezaron, e o ritmo que leva cada unha delas. Perdón, ali non estamos co primeiro combinado de hoxe, que é Xosé Luis Méndez, delegado do Náutico de Vigo. O Náutico de Vigo, Xosé Luis, que este ano está tendo unha grandísima actividade a nivel de remo, a organización primeiro da proba da Liga CT, despois do Campeonato de España o domingo pasado, e agora este domingo da última proba, o Corte Inglés, da última proba agora tamén desta Liga do Noroeste, unha actividade, como digo, enorme, non? Bueno, unha das cousas que pensábamos cando íbamos a facernos cargo do club, isto foi devolverlle á cidade de Vigo o remo, posto que é un deporte que ten maior número de deportistas olímpicos que ningún outro deporte. Entonces, isto habíase esquecido do remo. Entonces, aínda nos falta o Campeonato de España de Traineras, o 9 de outubro.
de Yolas, perdón, de Yolas, que vamos a traer tamén para aquí. O sea, eso é un dos... pensamos que o ano que ven, que vai a ser o centenario do club, traer hasta incluso tripulacións de renombre mundial para medirse con nosos remadores. Bueno, para este ano, esta primeira edición da Liga Noroeste, pois contouse tamén coa presencia de Castro Traíña de Asturias. Agora que esta é a última proba, cal sería o balance desta primeira liga? O balance en xeneral, pódese decir que para min foi bo. Isto, queiras que non, limáronse moitas asperezas do que estaba pasando sempre nas regatas. Ahora sábese que hai unha liga onde hai isto, as directrices son para todos igual, non hai malas interpretacións. Eu penso que a medida que isto avance vai a basarse, vai a ter unha, o sea, ten unha boa base, ten que salir ao final, ten que salir unha gran liga daqui. Eu estou convencido, estáse a traballar, hai xente moi válida que está a traballar por todo isto. Eu penso que pode ser o futuro do remo tradicional de Galicia. O Náutico de Vigo, a nivel traíña, este ano está indo por entrar nesas quendas de honra, xa vimos en algunhas delas, pero bueno, tamén que balance faría da actuación do propio club? Bueno, nos isto desde que empezamos este mes hemos ido para arriba, tuvimos un despiste tremendo, máis foi culpa nosa que en Pontevedra deixamos a Rabiza sin haber escoitado todavía o VA. Castigáronos con 10 segundos, hubiéramos sido terceiros aí e hubiéramos subido moitos postos. Pero bueno, as cousas, isto é deporte, os fenómenos esos que cobran tantos millóns, tiran os penaltis por fora. Temos que aceptalo como é, como un deporte. Bueno, ainda está aberta a loita entre San Bertolameu, Almegrove e Perillo, pero o máis probable que venza San Bertolameu, xusto vencedor desta liga? Eu penso que sí, o sea, os clubs que os puntos que teñen isto os han gañado, pero con moita, o sea, con todo, puxeron todo o seu valor aí nas pistas de remo. Aí esa é a pista de honor e aí non se pode negar nada. O sea, se están aí é porque eles luitaron todo o que puderon. Hai que decirlle que enhoraboa a quen gañe, porque o esfuerzo é tremendo, entonces hai que darlle o valor que teñen a esta xente. Vale, pues moitísimas gracias. A vos. Xa pasaron, como poden comprobar nesta repetición, os participantes por a primeira ciaboga. Primeiro foi Muros, pegado case a esa embarcación, Vila de Cangas. Terceiro, Náutico de Vigo. Cuarto, a Cabana de Ferrol. E quinto, un poquinho máis distanciado xa, Coruxo. As diferencias nesa primeira ciaboga foron realmente mínimas, solamente 5 segundos entre Muros e Náutico de Vigo. Vila de Cangas, según o cronometraxe oficial, pasou a escaso un segundo de Muros, que está facendo de momento, convirtiéndose en líder en busca de 6 puntos necesarios na Liga Noroeste de Traíñas, que lle permita superar, curiosamente, os outros adversarios na segunda tanda desta 13ª edición da Bandeira Concello de Vigo, que lle estamos a ofrecer desde a Ría Viguesa. Nos queda este largo, pasarán por outra ciaboga e volverán a facer idéntico percorrido, polo tanto achegámonos o punto intermedio desta tanda. A embarcación de Vila de Cangas, Isidro Freire, que según as nosas referencias ocupan, aí o teñen vostedes nesta imaxe aérea, a primeira posición.